O presidente do Executivo Autonómico Alberto Núñez Feijóo deixou claro que a Xunta de Galicia e o Goberno de España seguirán defendendo conxuntamente en Europa as principais demandas do sector pesqueiro galego co fin de que sexan escoitadas e tidas en consideración. Así o manifestou durante a cerimonia de entrega de distincións con motivo do cincuentenario da Cooperativa de Armadores de Pesca do Porto de Vigo, que se celebrou esta semana nun acto no que tamén estivo presente a ministra de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente, Isabel García Tejerina. Feijóo expresou o seu convencemento de que só persistindo na colaboración poderase garantir un crecemento económico e social da pesca viguesa e galega, pero tamén da española e da europea. Galicia posúe o máis do 50% do emprego marítimo pesqueiro de España e o 10% da Unión Europea. Desembarca case o 70% da pesca fresca española e máis dun 11% da comunitaria. A conserva de peixes e marisco supón o 84% da produción total do país, o que sitúa a comunidade como a primeira da zona productora da Unión Europea e a segunda do mundo. E a acuicultura produce o 15% do total europeo e factura o 4,5% da Unión. Portos de Galicia e Turismo de Galicia participarán de xeito conxunto este ano no Salón Náutico de París como impulso ao turismo náutico e actividade das instalacións náutico-recreativas de Galicia. O Salón, que se celebra na capital francesa entre os días 6 e 14 de decembro, reúne anualmente a uns 250.000 habitantes de todo o mundo, sendo un dos eventos de referencia na náutica do Atlántico Europeo, con máis visitantes de índole internacional, nomeadamente do norte de Europa, Francia e o Mediterráneo. Este ano, Turismo de Galicia instalará un stand de 48 metros cuadrados a través do que se difundirá a oferta náutica galega neste certame, que se celebra dende hai 50 anos e no que a entidade de promoción turística da Xunta de Galicia participa dende hai 15. O recinto de promoción do turismo náutico galego posibilitará tamén a toma de contacto e as relacións comerciais entre os profesionais galegos e os empresarios do sector que visiten a feira. Con estas iniciativas, Portos de Galicia está a dar novos pasos na súa estrategia promocional que nos últimos dous anos deu resultados plenamente satisfactorios. Non en van, o pasado verán a cifra de tránsitos total de Galicia superou os 5.400 barcos, o que na comparativa coas cifras do ano 2013 revela un incremento do 8,7%. O sector marítimo pesqueiro galego factura 4.700 millóns de euros e representa o 50% do emprego neste sector no conxunto de España. Así o revelou a consellera do Medio Rural e do Mar Rosa Quintana, quen apuntou, ademais, que Galicia é a primeira rexión marítimo pesqueira da Unión Europea, tanto pola súa frota e tripulacións como polas descargas de pesca fresca, conxelada, producción acuícola e capacidade de transformación e comercialización. Os barcos da nosa comunidade desembarcan case o 70% da pesca fresca de España e máis do 11% da europea. O valor engadido bruto da pesca e da acuicultura en Galicia é 25 veces superior ao da Unión Europea e 6 veces superior ao de España, según datos do ano 2008. A nosa comunidade ten unha frota operativa de máis de 4.600 buques que desembarcaron o ano pasado nos portos galegos 175.000 toneladas de diferentes especies por un valor económico de 440 millóns de euros. Por sectores específicos, a acuicultura emprega a máis de 6.432 persoas que o pasado exercicio extraeron 183.000 toneladas de mexillón que xeneraron unha facturación de 150 millóns de euros. No caso da cadea de transformación e comercialización, salientou que a conserva galega supón o 84% da producción española, xerando o 78% do emprego deste sector en España, o que fai que o noso país sexa a primeira zona productora da Unión Europea e a segunda do mundo. Neste inicio de mes de decembro, o mercado de peixe énchese de xente na procura de peixe e marisco para levar a mesa nas datas de Nadal e fin de ano. Nembargantes continúanse vendendo a moi bo prezo e a bo ritmo os produtos que tamén se consomen o resto do ano, como a cabra, coa que se pode facer unha sopa de peixe ou cociñar ao forno. Existen numerosas opcións para degustar este alimento, pero fixémonos tamén na oferta restante, moi apetecible, por prezo e calidade. Y luego tienes el bacalao, que debíamos de venderlo a 5, pero ya lo ponemos en el último límite a 4,50. Tienes las carioquitas de fuera, que son a 7,50 el kilo,
Tienes otra escabra igual, pero un poquito más grande, un poco más escogida, a 4,50. La anilla de calamar a 8 euros la vendo, viene un poco más cara. Outros peixes que tamén encontramos esta semana a bo prezo é o xurelo, que ten un coste de 3 euros o quilo. Un produto fresquísimo, como recoñecen as vendedoras, e que segue a ser un produto exquisito para levarse a boca. Dende logo, o pescado miúdo foi un dos máis vendidos nestes últimos días. Pues mira, yo como vendo pescado menudo, pues lo que vendo son los bacalaos que verdaderamente están en comida ahora, que están muy buenos, para mí exquisitos, y luego el jurelo que siguen llevando, las cabras que ahora mismo las llevan pues para hacer el caldito para el rape o para hacer un pescadito guisado y darle ese gusto que le da para la sopa, que mucha gente me la lleva para la sopa. As vantaxes de acudir ao mercado municipal é a atención personalizada e a preparación dos peixes que nos levamos para casa, sen dúbida unha axuda inestimable que non se atopa noutras superficies comerciais. Tienes el combio a 5 cortado e tienes el filete de bacalao que é para 10 euros. Tienes la choupa del día a 6 euros e la vertorella tamén, mira, coxiños del día, tamén a 6 euros. Después tienes el calamar nuestro que vale para congelar, que te va a 12, ¿vale? Y la meira del día, 9. Y después tienes la merluza de la volanta, ya ves que merluza más bonita, 7,50. Y el jureliño del nuestro a 3 euros. O sea que son unos precios asequibles para que venga la gente al mercado. Pero además de peixe en el mercado podemos atopar también marisco, centolas, nécoras, bois ou percebes fan as delicias dos clientes. Bo produto a bo prezo. Tenemos o gabante, 35 euros el kilo. Buey a 15. Centolla, me quedan solamente hembras ahora mismo, a 20. Langosta a 75. Nécora del país a 20. Mejillón, 3 euros el kilo. Percebe a 35. Vígaros a 10. Navajas a 16. Los tres tamaños de almeja, 25, 18 y 23, la diferencia es el tamaño entre ellas. Berberecho a 8 y el camarón a 25. As preferencias dos clientes estes días foron a centola e a ameixa. Se cadra pola proximidade das comidas de Nadal. Que é Pesca de Rías? A marca Pesca de Rías de Onde Senón é un selo de identidade para a promoción e defensa dos peixes e mariscos procedentes da frota artesanal, cuxa fama de variedade e calidade traspasan as nosas fronteiras. Orixe da marca. Esta marca xorde desde a Consellería do Mar da Xunta de Galicia, no ano 2008, coa idea de que os produtos do mar procedentes da frota artesanal poidan ser claramente diferenciados, dentro da variada oferta que presenta un mercado cada vez máis globalizado e cunha ampla variedade de produtos. Vantaxes para o consumidor. Os produtos pesqueiros, ao levar un distintivo, poden ser distinguidos con facilidade no mercado, co que se atopa o consumidor a diario. Estes produtos etiquetados son para vostede unha garantía de frescura e calidade, de respecto ao medio ambiente e de aplicación dunha das prácticas hixiénicas e de manipulación adecuadas por parte das empresas que os puxeron no mercado. Vantaxes para as empresas. A marca é unha ferramenta que se pon a disposición do propio sector pesqueiro para poder diferenciar a frescura e calidade do seu produto nun mercado actual competitivo e para, ademais, poder facer publicidade do seu bo facer no traballo, que é o mellor aval para a continuidade e o futuro da súa actividade.
Empresas usuarias da marca. Temos seis tipos de usuarios. Lonxas e centro de primeira venda autorizados. Centros de depuración e expedición. Cetarias de marisco. Distribuidor de productos da pesca e marisqueo. Empresas de transformación. Restaurantes. Sabes, confía na calidade e busca o distintivo Pesca de Rías. Receta de vieira a galega. Ingredientes: 5 vieiras, 2 cebolas grandes, medio vaso de viño branco galego, 100 gramos de xamón serrano, sal, 150 gramos de pan relado, perexil, pementa negra, 100 ml de aceite, 2 culleradas de tomate. Picar todos los ingredientes na picadora. Picar primeiro a cebola. Despois, o xamón serrano. O perexil. Engadir agora o pan relado. Poñer nunha pota o aceite e engadir o xamón. Logo a cebola. Deixar freír durante uns minutos e engadir as 2 culleradas de tomate e o viño. Deixar entre 15 e 20 minutos cocer esta salsa. Poñer agora a salsa nas vieiras. Espolvorear a salsa de perexil e o pan relado. Meter agora no forno durante uns 15 minutos a 180 graos. E así presentamos as vieiras a galega. Ingredientes: 5 vieiras, 2 cebolas grandes, medio vaso de viño branco galego, 100 gramos de xamón serrano, sal, 150 gramos de pan relado, perexil, pementa negra, 100 ml de aceite, 2 culleradas de tomate.